Sabes que son os anticorpos monoclonais? Sabes como lle poden axudar á saúde do teu canciño? Hoxe temos un tema sobre novas terapias en veterinario de familia, na canle daqueles que sentimos que os nosos animaliños son tan importantes que forman parte das nosas familias, a canle de Guillermo Campos. Pois, o primeiro que temos que facer hoxe é explicar un pouquiño como funciona o sistema inmunitario. Sabedes que o corpo ten un mecanismo para recoñecer as cousas que lle poden facer daño, sustancias, agentes infecciosos, incluso células anormais que se xeneren no corpo, e eliminalas, neutralizalas de distintas maneiras. ¡Atrás! E para isto produce unhas sustancias que sirven para identificar aquelo que lle pode ser residuo ao corpo, que se chaman anticorpos, e tamén existen unhas células do tipo glóbulos blancos que, de diferentes maneiras eliminan esas cousas que o corpo necesita destruir. Moi ben. Pois os anticorpos monoclonais son anticorpos feitos a medida. ¡No me diga! De maneira que nos permiten eliminar dentro do corpo algunhas cousas sin que pagamos dano sin ter efectos secundarios, para entendernos. ¡Estupendo! En persoas, por exemplo, é unha liña moi prometedora que se está usando para algúns tipos de tumores. Fabrícanse os anticorpos contra as células dese tumor e o sistema inmunitario da persoa que o ten, pois destrúe esas células. É unha liña moi interesante. Isto ainda non a temos disponible en veterinaria. Una pena. Pero en veterinaria temos disponibles xa dous tipos de anticorpos monoclonais. No caso dos canciños. O primeiro que saiu é un anticorpo contra unha sustancia que está relacionada coa aparición da picachón, do pruído, do picor, que se chama Janus quinasa. É un anticorpo que neutraliza a Janus quinasa e reduce drásticamente a sensación de picachón, de picor. Ok. Funciona bastante ben e ten un coste aceptable. E agora acaba de sair outro anticorpo monoclonal que actúa contra unha sustancia que está relacionada coa aparición da dor cando hai inflamación articular crónica, o típico dolor de xogos, típico dolor de osos que teñen moitísimos canciños cando son maiores. Ai, pobrecito. O primeiro feedback que temos dos primeiros casos que estamos tratando, porque isto acaba de sair agora moi recentemente, pois é bastante favorable e o mismo. Ten un coste razoable e, sobre todo, son medicamentos que nos permiten tratar problemas que necesitan tratamentos que poden ter efectos secundarios importantes cando se medican da maneira tradicional dunha maneira moitísimo menos agresiva. Perfecto. Porque teñen poucos ou non teñen efectos secundarios e se os teñen, teñenos a longo prazo e non se coñece de momento que na práctica se sean importantes. De maneira que son medicacións novedosas ás que temos que abrir a mente e que posiblemente o vosso veterinario vos termine falando delas, porque entre cans que teñen picores e cans que lle doen os huesos en algún momento da súa vida, prácticamente todos imos ter algunha oportunidade de que os nosos bichiños reciban estas medicacións con anticorpos monoclonais. Se queredes saber máis, xa sabedes que nos podedes preguntar na caixa de comentarios. Se vos gustou o tema, pois xa sabedes que nos gusta que nos dedes likes. E tamén que vos invitamos a formar parte da gran familia que quere ser veterinario de familia. Biquiños a todos. Chao.